A miúdo esmerome en exceso en ser políticamente correcta a hora de falar e expresarme. A tolerancia e o respeto son as miñas bandeiras e isto fai que en moitas ocasións as miñas mensaxes sexan ambiguas e incluso malinterpretadas. Supoño que gasto tanto en medir as miñas palabras que ao final as miñas mensaxes non teñen a forza que me gustaría. A veces, o simple feito de respetar algunhas figuras que me veñen impostas, como pode ser o feito de non insultar abertamente a monarquía, fai que a xente crea que este é un réxime que eu defenda, ou incluso que comparta, cando nada está máis lonxe da realidade. A miña máxima é a liberdade, e frustrame ata niveles moi moi elevados o feito de non tela nin siquiera para elexir o meu xefe de Estado. Cústame dicir con orgullo que vivo nun Estado democrático cando seu máximo representante o é, non atendendo os seus méritos senón por ser fillo de, e ademais polo que ten entre as pernas, porque, bueno, se collemos a liña hereditaria, veremos que por primoxenia non é. Pero que pasa? Ah, que resulta que a mesma Constitución que declara no artigo 14 que ningún español pode ser discriminado por razón de sexo é aquela que no seu artigo 57.1, no capítulo que fala da coroa, di que dentro da mesma liña se preferirá o varón á muller. Vale, aquí imos facer un pequeno inciso, teñamos en conta que estaba moi emocionada, entonces a terminoloxía foise un pouquiño das mans. Non é liña, é grao. Paréceme excesivamente hipócrita que nos declaremos un Estado democrático que promove a igualdade cando para ser o seu máximo representante tes que ser fillo de e preferiblemente varón. E con fillo de, refírome a sucesor de don Juan Carlos I de Borbón, lexítimo herdeiro da dinastía histórica. Bueno, este é o que di a Constitución de 1978, pero quen trouxe ese home de volta ao poder e quen o educou, pois sabemos todos quen foi. Eso sí, por que el, o herdeiro da dinastía histórica, lexítimo e non o seu pai, é algo que eu aínda non sei. Hipocresía á altura da sociedade. Quero volver a un detalle que mencionaba ao principio, pero que creo que como moitos de nós xa nacemos nel, creemos que é algo que non hai que cuidar, polo que non hai que velar nin hai que xudar a madurar. Somos unha democracia. Isto quere dicir, a soberanía reside no pobo, en todos nós. Espero que algún día o pobo descubra o seu poder e sexa consciente de que se os de arriba fan o que fan é porque se lles permite. As leis actuais son froito desta soberanía, entonces as modificacións que se poidan realizar sobre elas dependen tamén de nós, están na nosa man. Cando as cousas están bellas ou desfasadas, é hora de renovalas. 40 anos pareceme un perfecto período para unha democracia de transición. Quero ver a real. Espero que algún día entre todos logremos que a liberdade e a democracia sexan reais, que poidamos elixir. Espero que algún día se proclame a terceira e os meus ollos o poidan ver.